Saludos, bienvenidos. La provincia se asoma a la mayor transformación de su mapa local en democracia. Los concellos de Ribadavia y Carballeda de Avia han iniciado conversaciones para explorar una fusión municipal. Ana Méndez será la candidata del Partido Popular a la alcaldía de Ourense en las elecciones municipales de 2027. Y las jornadas de folclore traerán la música y danza tradicionales de Armenia, Ecuador, Kenia, México, Serbia y Taiwán a 16 concellos de la provincia. Comienza aquí nuestro informativo. Carballeda de Avia y Ribadavia exploran una fusión municipal. El primer proyecto de integración municipal en Ourense en democracia, aún en fase preliminar, sumarían más de 6.000 vecinos. La provincia de Ourense se asoma a la mayor transformación de su mapa local en democracia. Los concellos de Ribadavia, con 4.895 habitantes, y Carballeda de Avia, con 1.172, han iniciado conversaciones para explorar una posible fusión municipal. De prosperar la integración, crearía una nueva entidad de más de 6.000 habitantes, marcando la primera fusión en la provincia, la tercera de Galicia, tras Oza Cesuras en 2023 y Cerdedo Cotobade en 2016. La alianza nace de la sintonía entre César Fernández, PP, alcalde de Ribadavia, y Luis Mili, alcalde socialista de Carballeda, decididos a blindar los servicios públicos ante el problema demográfico. La negociación voluntaria en O Ribeiro, todavía en fase primigenia, coincide en el tiempo con la tramitación de la futura Ley de Administración Local de Galicia por parte de la Xunta. Esta norma busca promover fusiones voluntarias con incentivos sustanciales. Las dos uniones previas gallegas captaron más de 17 millones de euros de inversión extraordinaria del Fondo Autonómico de Fusiones, pero también prevé la potestad de la Xunta para forzar fusiones de oficio en concellos de menos de 5.000 habitantes en situación de riesgo demográfico y financiero extremo. Carballeda de Avia, con un envejecimiento del 57% y apenas 1.172 vecinos, roza estos indicadores de intervención. La iniciativa cuenta con el aval del informe sobre la planta local gallega, elaborado por la Fundación Juana de Vega y coordinado por el profesor de Economía Aplicada de la Universidad de Vigo, Alberto Vaquero, que sitúa en 5.000 habitantes el mínimo técnico para que un municipio sea viable de forma eficiente. Al fusionarse y superar los 6.000 vecinos, el nuevo concello ganaría la masa crítica necesaria para captar más tributos estatales, optimizar recursos y potenciar suelo industrial. La integración cerrará un bucle de 166 años. Carballeda de Avia nació en 1860 al segregarse de Ribadavia, a la que en 1930 ya le devolvió una porción de territorio. Lo que la burocracia del siglo XIX separó, la supervivencia del XXI podría volver a unir bajo una corporación, un alcalde y un presupuesto común. A pesar de la sintonía, el proceso legal aún no se ha iniciado y las conversaciones están en fase preliminar. El trámite exige la aprobación del convenio de fusión por mayoría simple en ambos plenos, someter el expediente a exposición pública, resolver posibles alegaciones y elevar el caso a la Xunta. Tras el dictamen preceptivo del Consejo Consultivo y el informe de tutela financiera, la fusión se formalizaría mediante decreto del Consello da Xunta, tras lo cual la Deputación coordinaría la integración de servicios. Cautela total, voluntariedade, prioridade absolutamente e protagonismo absolutamente para os concellos, e nós a esperar, e se iso se dá e é voluntario, a total apoio a este proceso. El alcalde de Ourense vuelve a esconder sus bienes con una coartada antiterrorista. El tradicional ejercicio de transparencia del mes de julio vuelve a contar con su ya histórica excepción, Gonzalo Pérez Jacomé. El alcalde de Ourense se queda solo en el club de la opacidad tras la publicación del registro de bienes. El regidor es el único de los 27 miembros de la corporación que mantiene su patrimonio bajo llave, lejos del escrutinio de los vecinos en el portal municipal. Para mantener este blindaje, Jácome vuelve a recurrir a una polémica argucia legal: depositar el registro de sus bienes en la Deputación, acogiéndose a una excepcionalidad de la Ley de Bases del Régimen Local. Esta medida, diseñada históricamente como una herramienta de protección para salvaguardar la seguridad de los concejales y alcaldes amenazados durante los años más duros del terrorismo de ETA, se ha convertido en el escudo perfecto del regidor ourensano. El uso sistemático de esta vía de protección extrema adquiere en este 2026 una mayor relevancia política. Su maniobra legal le permite blindar sus cuentas ante la opinión pública en medio de la prolongada tormenta por sus ingresos privados al margen del salario institucional. Su amplio volumen patrimonial, 19 inmuebles, según recogía el sumario de su investigación judicial, y sus recientes y polémicas afirmaciones en el Pleno, donde aseguró que cobrará lo que le dé la gana mientras la justicia no se lo impida. Que a ausencia que temos no pleno, que falta en todos os plenos. O Bloque Nacionalista Galego culpa ao Executivo de Jácome de perder cantidades millonarias para a rehabilitación de vivendas por incompetencia e falta total de xestión. Advirten que está en risco poder percibir axudas europeas no futuro. En xaneiro de 2023, o Concello de Ourense, a través da Xunta de Goberno Local, aprobaba a súa adhesión ao programa de rehabilitación residencial e vivenda social financiado pola Unión Europea a través dos fondos Next Generation. Segundo sinala o Grupo Municipal do BNG, este programa estaba dotado con 2 millóns de euros e foi ratificado en maio de 2023 mediante a sinatura do director xeral do Instituto Galego de Vivenda e Solo da Xunta de Galicia e o alcalde de Ourense. As principais cantidades contidas no programa facían referencia á rehabilitación da zona histórica, o núcleo etnográfico de Seixalbo, pero tamén de zonas como Polvorín, as Camelias, a Carballeira, San Mamede, Cruceiro Quebrado ou a Inmaculada. O portavoz municipal e candidato do BNG, Luís Seara, denuncia que veñen de coñecer que en maio deste mesmo ano o director xeral do Instituto Galego da Vivenda e Solo asinou unha resolución pola cal acepta a renuncia do Concello de Ourense ás subvencións concedidas no marco deste programa de axudas ás actuacións de rehabilitación a nivel de barrios e inxeridas no Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia financiado pola Unión Europea, tendo que devolverse 1.769.000 euros. Para o Grupo Municipal do BNG, a devolución das axudas por parte do Concello de Ourense revelan a absoluta incompetencia e incapacidade de xestión do goberno local. Desde a formación nacionalista advirten, ademais, que a devolución dos fondos pode implicar unha penalización por parte de Europa á hora de querer captar fondos no futuro polo feito de non saber xestionalos. Ana Méndez será la candidata del Partido Popular a la alcaldía de Ourense. La portavoz popular será presentada oficialmente mañana sábado en Santiago, junto al resto de candidatos del PP para las municipales de 2027. El PP ha optado por la portavoz del grupo municipal, Ana Méndez, para conducir al partido en esta nueva singladura, con la esperanza puesta en conseguir situarse como el partido más votado en las próximas elecciones municipales. É unha persoa de máximo consenso que representa, eu creo, que todas as sensibilidades que pode ter este partido e que é unha persona profundamente traballadora, organizada, que planifica moi ben e que ademais cree nun equipo, e con ela de cabeza vamos a construir realmente o que esta cidade necesita. Vamos a construir unha candidatura perfectamente reconocible en cada un dos ámbitos fundamentales da mesma, con persoas que sean perfectamente reconocibles, persoas do mundo da cultura, persoas do mundo da empresa, persoas do mundo das infraestructuras, do mundo do deporte, que perfectamente sexamos capaces de identificar como persoas importantes nesas áreas e que nos den, ademais da proposta, nos den a seguridade de que esas propostas que vamos a facer do Partido Popular se van a poder executar. Eu asumo esta responsabilidade. Con moita, moita humildade, pero tamén coa certeza de que Ourense precisa un cambio. Temos que deixar xa de lado as excusas por resultados, temos que deixar xa de lado esta improvisación na que está este Concello para facer un proxecto, unha planificación, e temos que esquecernos xa de todo este espectáculo e facer un traballo, traballar, que é o que nos piden os cidadáns e os veciños e as veciñas de Ourense. Achegámonos esta mañá ata o CEIP Manuel Luis Acuña, onde se vai dar resposta a unha importante demanda do centro, a renovación total da cuberta. O delegado da Xunta en Ourense, Manuel Pardo, anunciou hoxe que o Goberno galego vai licitar este ano a rehabilitación integral do Colexio Manuel Luis Acuña, unha actuación que superará o millón de euros de investimento e que se enmarca no Plan de Nova Arquitectura Pedagóxica 2024-2028. Así o avanzaba con motivo dunha visita ao centro educativo para supervisar o estado das obras de renovación duns vestiarios existentes na planta semisótano. Son pequenas actuacións de mellora nos centros educativos, que neste caso consiste en adaptación dos vestiarios que están na planta baixa para transformarlos en aseos, co gallo de que os cativos e cativas que estén no recreo pois teñan unha accesibilidade fácil o que sería a un baño sin ter que subir a un andar superior. Ao mesmo tempo, tamén para anunciar que dentro do Plan de Nova Arquitectura Pedagóxica está previsto como anticipado de gasto unha actuación importante dotada de máis dun millón de euros da reforma integral do que é a cuberta e a envolvente deste centro educativo. No que atinxe á rehabilitación integral, a intervención contempla a renovación total dos 1.200 metros cadrados de cuberta e inclúese a mellora de accesibilidade no acceso peonil á parcela desde a Rúa Hórreo e a corrección da pendente nun tramo de beira rúa que rodea o edificio. Estamos moi contentos de que nos veña a reforma que estamos esperando, porque é necesaria tanto por o tellado, tanto por os aislamientos, que os temos moi vellos. A Deputación vén de presentar cinco solicitudes de axuda ao Ministerio de Política Territorial por máis de 2 millóns de euros para restablecer os danos provocados polas choivas do inverno. A Deputación de Ourense registrou hoxe cinco solicitudes á convocatoria estatal para a recuperación de danos en infraestructuras municipais e rede viaria provincial e insular, aprobada pola Secretaría de Estado de Política Territorial o pasado 18 de xuño, o abeiro da declaración de zona afectada gravemente por unha emerxencia de protección civil polas inundacións e outros fenómenos meteorolóxicos adversos registrados entre o 10 de novembro de 2025 e o 9 de febreiro de 2026. As cinco actuacións redactadas pola área de infraestructuras da Deputación están vinculadas ao episodio de fortes choivas do ano pasado e en xaneiro e suman un orzamento de total de 2.206.000 euros. Estas actuacións inclúen varias obras como a reconstrucción e estabilización de muros de escolleira, a limpeza de foxos e desaugadoiros na zona sur da provincia ou o reforzo de firme en estradas provinciais. Actuación de maior envergadura, distribuída en catro lotes, centro, norte, oeste e sur, repara a capa de rodaxe de 13 estradas provinciais afectadas por baches, brandóns e descarnaduras que comprometían a impermeabilidade do firme e a seguridade do tráfico. Estas solicitudes enmárcanse no réxime de subvención de ata o 50% do custo previsto no acordo do Consello de Ministros do 10 de febreiro de 2026 e quedan agora pendentes de tramitación pola Subdelegación do Goberno de Ourense. As xornadas de folclore da Deputación traerán a música e a danza tradicionais de Armenia, Ecuador, Kenia, México, Serbia e Taiwán a 16 concellos da provincia. Nesta edición, máis de 170 artistas de catro continentes encherán de música, baile e cor a xeografía ourensán do 10 ao 20 de agosto. A Deputación de Ourense volve converter a provincia no epicentro mundial da cultura tradicional coa celebración dunha nova edición das Xornadas de Folclore. Terán lugar entre os días 10 e 20 de agosto e reunirá a 178 artistas integrados en seis agrupacións de prestixio internacional procedentes de catro continentes que actuarán en 16 localidades. Destes 16 espectáculos, 14 se van a compoñer con tres grupos diferentes, de tres continentes diferentes, e a cada grupo que teñen un repertorio amplio se lle seleccionou o máis chamativo, interesante e diverso do seu repertorio. E, conxuntamente co equipo técnico de luz e son, facemos unha produción. Isto é unha produción. O espectáculo durará aproximadamente entre hora e media e 2 horas menos cuarto e as condicións que hai en cada concello son unhas condicións óptimas para que calquer espectador poda ver o espectáculo como se estuvese nunha sala de teatro. As xornadas de folclore traerán a música e danza tradicionais de Armenia, Ecuador, Kenia, México, Serbia e Taiwán. O espectáculo está baseado na cultura e na tradición popular de cada un destes povos. É dicir, collemos o repertorio amplio do seu folclore basado na súa tradición e nós con eso facemos unha produción artística que configura un espectáculo grandioso, e non é porque o diga eu por dicilo, senón por a crítica e o seguimento que ten ao longo de todos estes anos. Como datas sinaladas, o martes 18 de agosto a comitiva regresa á cidade de Ourense cun gran desfile desde o Parque de San Lázaro ata a Praza Maior, onde actuarán os seis grupos xuntos. Unha cita que se repetirá o mércores 19 no auditorio do Castelo de Ribadavia antes da partida definitiva das delegacións o día 20. Luar na Lubre triunfaba anoche en As Ermidas. La banda coruñesa mezcló su repertorio clásico con temas de su disco del 40 aniversario. El Santuario das Ermidas acogió el concierto de Luar na Lubre, una actuación que reunió a numerosos asistentes en uno de los enclaves patrimoniales más singulares de Galicia y que convirtió el histórico recinto en un escenario privilegiado para la música de raíz gallega, en un evento que colgó el cartel de "No hay entradas". La actuación formó parte de la programación de concertos do Xacobeo y de la gira con la que la formación coruñesa celebra sus 40 años de trayectoria. El público disfrutó de un repertorio que combinó algunos de los temas más emblemáticos de la banda con composiciones de su nuevo trabajo, Lubre 40 Aniversario. En un recorrido por 4 décadas de música en las que el grupo ha sabido mantener la esencia de la tradición, incorporando nuevas sonoridades y arreglos contemporáneos que mantienen la frescura de los diferentes temas. Luar na Lubre se ha consolidado como una de las formaciones de folk más importantes de Europa. Su trayectoria también está marcada por hitos como la proyección internacional de O Son do Ar, versionada por Mike Oldfield, y por el reconocimiento recibido dentro y fuera de Galicia. Durante cerca de 2 horas, la banda coruñesa ofreció un espectáculo en el que alternó piezas instrumentales y canciones, donde el público disfrutó de una cuidada puesta en escena y de la acústica del Santuario das Ermidas, un templo datado en el siglo XVII. Entre los asistentes al evento se encontraban el director de Turismo de Galicia, Xosé Merelles, el delegado territorial de la Xunta, Manuel Prado, y el alcalde de O Bolo, Miguel Ángel García, junto a otros representantes institucionales. Y hasta aquí nuestro informativo diario. Nos vamos, volvemos el lunes con más noticias Ourense. Disfruten del fin de semana.